Nos últimos 15 días, os máis de 600 escolares que cursan estudios en Melide coñeceron de primeira man os usos e as instalacións do Punto Limpo de Melide, instalado no polígono industrial da Madanela. Isto foi posible grazas a unha campaña de divulgación do Punto Limpo impulsada pola Concellería de Medio Ambiente que dirixe o socialista Manuel Prado. Dende o Concello remitíronse por correo ordinario folletos informativos a toda a comarca insistindo na necesidade de separar o lixo e reciclar a través do Punto Limpo. O concelleiro de Medio Ambiente destacou que esta campaña ten por obxectivo poñer este servizo a dispor de toda a veciñanza e difundir que cousas deben deixarse no Punto Limpo. Tomamos esta decisión de invitar a todos os colexios do Concello de Melide, así como a ESO do Instituto, co fin de concienciar a esta xente potencial do día de mañán. E, bueno, en concreto pasan de alrededor de 650 nenos por este Punto Limpo e esperemos que lle vaya de moito e leven unha concienciación importante para as súas casas e eles sean partícipes, aos seus pais, aos seus amigos, tamén axuden a levar a cabo esta concienciación en general para todos. Con ese fin se fixo estas visitas ao Punto Limpio e, bueno, estamos moi contentos porque vemos que os nenos están atendendo moi ben e esta atención que prestan esperemos que aleguen as súas familias.